día a todos, agradecer a vosa presencia, que non o Consello da Cultura Galega, representada aquí pola nosa querida Rebeca, que colaboramos nestes traballos que temos aí pendentes na catedral, como non tamén agradecer ao Consello a colaboración, a persona de Jesús Martín. Vou intentar explicar unha cousa que ten que ver ca restauración do Pórtico da Gloria, pero a mí me gusta comenzar sempre xa advertindo que, claro, podería dar a impresión de que é un traballo xa concluído, rematado. Non, o traballo non está concluído e rematado, porque o que sí temos claro e certo é que non pode considerarse o proceso de restauración como algo cerrado. Hai unha intervención de maior calado, esa está feita, pero o que se chama conservación preventiva, que é moito máis que simplemente ter algún pequeno control, non, hai que facer un seguimento moi estricto e moi serio. Este programa, moi boa, un planteamento moi interesante, habla de novas tecnologías. Esas novas tecnologías son as que nos van a permitir, por unha parte, garantir o mantemento deste espazo para que non se perda definitivamente. En risco estuvo de perderse o menos o que ten que ver ca policromía, e tamén para procurar un mellor coñecemento do propio monumento e da realidade constructiva. Gracias aos traballos que se principiaron precisamente co proceso, co proxecto Programa Catedral entre a Fundación Barbier e a Catedral de Santiago, de repente comenzouse a mirar o monumento con outras miradas, con outros ollos e, desde logo, con outras perspectivas. Aquí avanzo, por exemplo, esta reconstrucción hipotética da fachada exterior, de acordo con algúns datos que fundamentalmente aporta o proceso restaurador da fachada do pórtico e do resto da fachada, que permitiron acceder a espazos e lugares da primitiva construcción románica e, claro, hoxe podemos falar con certezas, con seguridade, das dimensións do rosetón, das dimensións dos outros zonas perdidos, de por onde iba e como iban as galerías, os ámbitos que comunicaban as zonas das torres con as cobertas, con ese gran rosetón, etc. Podemos coñecer máis da fachada, pero temos que empezar a facer, ou podemos empezar a facer tamén, hipótesis que en algúns casos poden resultar moi rompedoras, de acordo a, digamos, o que a historiografía hasta ahora ben dicindo acerca da construcción desta fachada occidental, que efectivamente son hipótesis, pero son hipótesis ás que se poden chegar precisamente porque a contemplación, a mirada, as miradas sobre o espacio monumental que é esta fachada, o pórtico, faise non desde unha única perspectiva, a da historia da arte, que era que hasta ahora tiña, digamos, unha presencia máis potente, máis, estamos falando dun movimento documental desde a perspectiva da historia da arte, pero tamén desde a perspectiva sobre a historia, é dicir, aqueles datos que deixaron a súa pegada no documento. Non, aquí hai que ver algo moi importante. Estamos traballando moito nestes temas agora, por exemplo, nos distintos procesos de restauración da catedral. O monumento fala, Rebeca, o monumento fala, fala. Claro, entonces empezamos a encontrarnos con que hai realidades que podemos acceder a elas non por un documento, sino por a pedra. De repente
escrita a pedra convértese en parlante, comunica moitas cousas, indica moitas cousas. Claro, hasta os morteiros falan. Si é que ao final conseguimos sacar o morteiro do Vigo e pasamos a entrar, chegamos a un morteiro histórico, que podemos saber de cando foi. Claro, e despois están esas cousas que de repente aparecen e que confirman e que resultan casi anecdóticas. Pero, por exemplo, no proceso de restauración, unha das cousas que tamén acabamos descubrindo era este espacio na tribuna, na parte da tribuna, aquí está a clave. Este espacio encontramos embutido no morteiro unha moneda pequena de plata que, bueno, intencionadamente aí colocada, é unha peza contemporánea do momento en que se está construindo o pórtico por parte do mestre Mateo e todo o seu equipo imponente, que era igual, é unha moneda de tours, unha acuñación perfecta que se pode identificar. Existía xa na cidade unha peza destas monedas, pero aí deixaron, o que deixou foi con toda a intención e quedou, non? Decimos, as análisis que se siguen facendo, pois o pórtico non está terminada a súa restauración, porque o pórtico, tal e como aquí queremos mostrar, a realidade da construcción materiana desta fachada, abarca a cripta, o nartes, que o que falamos da restauración, e a tribuna. Bueno, a tribuna está restaurada. O que pasa que a restauración da tribuna casi pasou desapercibida, que restaurouse o exterior da coberta, os interiores, tanto as fábricas pétreas como aos propios morteiros. Chegaron a encontrar aqueles primeiros morteiros antigos, sacáronse. Temos, por tanto, este espacio restaurado. Tamén temos restaurado, como temos, o espacio do Nartes, pero tanto da tribuna como o Nartes siguen monitorizados permanentemente para conocer como evoluciona, como funciona. Porque das cousas que desde o primeiro momento, cando cheguei ao programa Catedral, traballábase todavía nunha investigación en que, boa medida, o equipo inteiro estaba facendo estudios da capilaridade de humedade que chegaría desde a cripta hasta as columnas, os pilares do Nartes. Isto, ao final, como conclusión, é que non existía semellante incidencia da capilaridade, de humedade por capilaridade. A humedade era por que despois se chamou casi a non cambiar todos os modelos do proceso investigador, capilaridade por gravedade, porque toda a vida foi a goteiro. Pero bueno, capilaridade por gravedade suena fino, pero é as goteiras de toda a vida. As filtracións de toda a vida, pero ese é o auténtico problema. Durante 2 anos tuve unha investigación moi potente sobre a incidencia de humedade do espacio da cripta. A cripta está pendente en boa parte da restauración, parte está restaurada, parte non. E que era un elemento moi importante para intervir na cripta, interesantísimo. As persoas que traballan no ámbito da arqueoloxía, nós esperamos que sexa posible, é que se poida facer unha arqueoloxía na cripta, realmente como espacio de mando. Isto está previsto que Ministerio de Fomento financie esta obra e que se inclúa unha importante partida para un proxecto de estudio arqueolóxico que permitirá coñecer efectivamente donde empeza Mateo, donde continúa Mateo, o que fai Mateo, o que toca Mateo, porque sobre isto hai tamén as súas, ahora neste momento, hipótesis distintas. Hai varias hipótesis constructivas que non concordan ninguna delas. Como decir, o clásico e as novas lecturas
do monumento, desde a arqueoloxía en altura e desde os técnicos en estructuras arquitectónicas e construcción arquitectónica. Por tanto, hai moitísimo por coñecer. Quizás, ao final, para confirmar que aquilo que se viña dicindo era o que hai, pero en todo caso, temos que coñecer e estudiar desde a pedra que fala, que isto é moi importante. Por tanto, queda por facer unha importante tarefa de restauración todavía neste nivel, todavía tamén con unha importancia para nós, creo que grande, que o saneamento e a intervención sobre as escaleras, porque vanse levantar os peldaños que Pons non tocou. E debaixo daqueles que sí tocou apareceron moitísimos restos o coro pétreo, por exemplo, da catedral. Neste momento, sin comenzar a investigación arqueolóxica, retirando dúas pedras deste nivel, apareceron dúas pezas correspondentes ao coro pétreo. Sin facer carga arqueolóxica, simplemente tuvo que mover dúas pedras da soleira e a da revolta eran parte de dúas pezas que se corresponden con elementos xa conocidos, pero non por ello menos interesantes. Estos castelletes que ten o coro pétreo. Este é o espacio do que estamos falando, é unha arquitectura fascinante. Prácticamente o que son os paramentos e as bóvedas están restauradas. Aquí houve que facer tamén unha tarea moi importante, de que foi intervir na terraza das escaleiras, que ten un forxado de hormigón, que eso non prende lume nunca, podemos estar tranquilos. Foi un forxado de hormigón impactante, impresionante, que eso non caerá, podrá caer a catedral, pero probablemente ese forxado non. É tremendo, podería soster encima unha edificación de 6 pisos. Bueno, está así, puxeron así, pero retirouse todos aqueles alimentos que podían aportar sales á estructura de elemento pétreo e as cales, as novos monteiros que sustituíron os anteriores. Este é un espacio maravilloso que ademais ten a súa lectura propia desde a iconografía do pórtico. Este sería o espazo donde habitan os homens, o espacio de nós desenrolamos, as xentes de entonces verían realizando as súas tarefas. Dentro da concepción mateana, con estas referencias claves de bóveda do Sol e da Luna, é o espacio que está iluminado por o Sol e por a Luna, as claves do porte, da cripta, que incluso aquí estaríamos no debate si estas dúas pezas son as dúas mateanas ou unha é mateana e outra é do maestro dos panos mundial, que traballou na catedral nos decenios antes do mestre Mateo, e que prácticamente non quedou ninguna escultura ubicada no seu lugar, este gran mestre escultor. Fixámonos neste potentísimo pilar que non sostén nada na parte superior. Este pilar con esos volúmenes chama a atención porque sería coherente si na parte superior tivera que soster un gran pilar. Eso situaríamos ante unha fachada bífora da catedral, tamén a fachada occidental bífora, porque as fachadas norte e sur son fachadas de doble arcada, non con un arco, neste caso encima deste pilar non hai nada. Agora sí, pero entón, no seu origen, como veíamos na anterior imaxe, este pilastrón non sostén nada porque é un dragán. E para que semellante estructura potentísima, bueno, hai teorías, algúns sostenen que no momento que se comeza a facer esa cripta, hai outro proxecto para a parte superior que se modifica. Habería algo, non habería nada, eso é o que teñen que estudiar os técnicos, que non son arqueólogos, historiadores, teñen que estudiar, que poden
dar respostas. E que, además, podría ser apreciar elementos que foron acoplados a esas estructuras nun momento posterior. Por tanto, sería perfectamente posible facer ese estudio, esa análisis. Isto xa é o nada. Son fotografías que, bueno, se perde algo a calidad, pero a presentarlas desta maneira, pero son fotografías moi impresionantes que, claro, a mí gustame a veces poñer esta, precisamente cando se vai traballar sobre o tema das tecnoloxías. Dá impresión de que se acabaron os cartos e que a bóveda non a pintaron non a remataron. Aquí deixaron de poñer morteiro, porque se acabaron os morteiro non costa nada. Estamos aí uns cantos euros no bolsillo e pagas os morteiros, non é o problema. Eso está así intencionadamente, porque nos traballos de restauración procurouse chegar a recuperar e ir hasta os morteiros primitivos. Incluso apareceu as marcas dos tablamentos que serviron para facer as bóvedas. Están aí perfectamente señaladas nesos morteiros de cal. Por eso, intencionadamente, a petición dos restauradores insistente a comisión que tiña que resolver todas estas cuestións, pois eles insistentemente pedían que se deixaran á vista morteiros de distintos momentos históricos. Por tanto, teríamos morteiros do século XII hasta morteiros de ben entrado no XVIII, quizás algún dos primeiros decenios do século XIX, eliminamos os posteriores. Os posteriores que, ademais, alteraban realmente porque eran de materia, utilizaban xa os últimos, claramente, cemento, hormigón, Portland, concretamente, e, ademais, tiñan outras características por os pigmentos, utilizábanse en pinturas plásticas, etc., con, a veces, pouco respeto co que é o monumento, pero que é a conservación do propio monumento. De forma que en algúns lugares, como veremos, os morteiros se sustituyen completamente, se deixan, vamos, perfectos, pasan de revista. En outros casos, a opción foi deixamos isto aí, porque con un elevador pode ver como era o técnico. Claro, se subo eu, pues probablemente pouco teño que decir, pero o técnico pode explicar, obviamente, subido un elevador, os distintos momentos e incluso ese resto, esos momentos que quedaron marcados da construcción da bóveda, desta bóveda da vista, pues quedaron, porque un dos datos que conocemos perfectamente non era o máis novedoso, pero sí quedou perfectamente claro, é que estos elementos dos arcos non sosteñen as bóvedas son autoportantes, os arcos son un adorno, son unhas dovelas incluso moi peculiares, pero prácticamente non abren para soster nada, porque non sosteñen realmente nada. Son unha decoración espectacular, magnífica, que ten distintas lecturas desde a perspectiva da historia da arte, da iconografía, dentro do contexto apocalíptico que tamén representa o pórtico, pero realmente o arco como tal, apuntado, xa con ese tono que apunta, un modo de expresar artísticamente novo, é pura decoración, non ten cumple unha función arquitectónica. Non é o mismo, por exemplo, que sucede cos ancianos músicos que sí son dovela de arco que sostén, que ten capacidade de sustentación, non de todas estas estructuras, porque teñen outros elementos na parte interior e posterior que, trabado entre sí, permiten esa perfecta e sólida estructura como conjunto arquitectónico. Aquí vemos elementos de lo que é o resultado da intervención na recuperación da policromía. E aquí me gusta decir sempre que na
historia da arte non se concebía a escultura non policromada. En boa parte non se concebía tampouco a arquitectura non policromada. A falar de policromía, falamos de color. Non quere decir que necesariamente tivera que ese color ser aportado por pigmentos. Se podía facerse de outros modos. Italia é un moito cos mármores nas fachadas, que teñen unhas estructuras interiores casi de cachondería de pouca categoría, e por fora uns mármores preciosos e vistosos e de moito color. Pero non se concebía ni no mito clásico ni neste momento da Edade Media, e incluso andando os anos, non se concebía que a escultura ou a arquitectura en parte estivera policromada, porque o pórtico estaba policromado desde a bóveda hasta as basas, completamente todo, non só as esculturas, non só os capitelos, o que queda é o mínimo. Eu digo aquí tamén que hubo que facer unha opción, porque é verdad que non, de un modo non verbalizado, para moitos o máis cómodo era que a pintura, a policromía desaparecera. Eso era unha tranquilidade para a conservación do pórtico estupendo. Si non temos que manter a policromía, isto é facilísimo. O granito é bastante de manter. Pero se hai que manter a policromía, pois acá. Por tanto, aunque nunca se verbalizou, certamente eso estuvo aí, sobrevolando todo o proceso de intervención que non foi sincero nunca. As complicacións foron moitas. Ahora vemos este espacio, que é realmente unha beleza, claro, si nos olvidamos de que queda aquí este elemento de iluminación, que é francamente feo. Estamos facendo un estudio de nova iluminación integral da catedral, porque claro, todo é importante, pero se vemos aquí, este sí que é a zona da tribuna, que é a zona da gloria, propiamente, donde os vanos, concretamente este maravilloso, que estaría en relación co gran cosetón central, que da fachada que vimos antes na primeira imaxe, cos 4 anxos tuliferarios, todo estuvo tamén que restaurar, porque a pedra tiña un estado de conservación en moitos casos moi mala, por varias razones distintas da policromía. Algunas tamén afectaron a policromía a pedra, pero esta é unha zona que tiña moito índice de sales, importante cantidad de sales, moita degradación por vía deterioro, que non é fácil conseguir eliminarlo da pedra, tampouco é tan sincero. Ademais, o criterio que se utilizou sempre foi de evitar calquera dano, por tanto, un continuo análisis contra análisis, outro análisis e máis análisis. E, por exemplo, para quitar o biodeterioro non se recurriu a un uso masivo de elementos que sabemos que matan todo, porque matan todo, pero tamén deixan a súa pegada na pedra. Entón non podía ser. Fíxose, unha vez, outra vez, pasar con aqueles produtos químicos e cos pinceis para ir eliminando todo ese biodeterioro. Pero vemos todavía que quedou ese elemento hidrófugo, especialmente hidrófugo no granito, que por causa das sales, estas manchas, estamos traballando todavía en intentar que non aparezcan, estas manchas siguen aparecendo con niveles de humedad, porque as sales o que fan é que o material e o granito convírtanse en máis hidrófugo, por tanto, atrae a humedad ambiente, sempre absorbe e aparece. Isto, donde hai policromía é letal, donde hai granito tampouco convén, porque iso cristaliza, etc., e provoca danos que poden ser realmente moi serios. E seguimos traballando. Este ano, por exemplo, fíxose unha nova intervención nas cubertas do pórtico. O que pasa é que, claro, non vas decirte cada vez que moves unha tela o que faz unha intervención, non a contas, porque non dá a impresión de que as cousas están mal feitas, non? As cousas están moi ben feitas, pero hai que estar encima continuamente. Entra algo de humedad, por donde? Hai que facer un control mellor, por donde? Por tanto, isto é algo que temos que ter en conta. A peza que decía antes da monediña apareceu por aquí. Detalle curioso. Isto é a tribuna, como digo, espacio da gloria dentro do que é o pórtico. Toda a arquitectura da catedral, este pano está restaurado.
tal como quedou restaurado este pan, pretendemos que quede restaurado toda nas obras que estamos acometendo nestes momentos, ou nos estudios que se están facendo, por exemplo, sobre elementos especiales, como son os capiteis e outros que convén cuidar, e sempre eliminando, neste caso, sabemos que aquí todo este é morteiro xa de cal, e isto é morteiro de hormigón. Morteiro de cemento, e estes outros que tamén terán que desaparecer. Esta é a clave central dese espacio maravilloso. E falamos da restauración, da limpieza da policromía. Claro, a restauración da pedra foi moi evidente porque había que coser, encerrar fisuras, microfisuras, elementos que se foran añadindo co tempo, hubo que procurar todos esos procesos de desalación. Pero claro, na policromía, eu recordo no ano 2000, creo que foi a primeira vez que subí ao Orgánico, era como desolador, porque era unha imaxe tremenda. Era a pura letra, aquilo sí que era letra. E a pintura estaba solta, desgregada, pegada, levantada, as capas do topó agregado ou non, compactado, xa formando parte da mesma policromía, daba medo, francamente daba medo. Eu o que non sabía nesa ocasión, en 2008, que iba a ter algo que ver nisto, porque hasta prácticamente finales do ano 9 non me meten neste pegado. Entón eu decía, carai, aquilo que vira naquela visita, ahora tócame decir algo, é moi difícil, era moi difícil pensar como se iba a traballar. E o que se fixo desde o primeiro momento foi, bueno, aquí o que queda é investigalo todo, analizalo todo e non ter prisa. O éxito da restauración do pórtico foi que, contra toda a opinión pública, porque hai que decir que a opinión pública realmente, neste sentido, inmisericordia, contra a opinión pública, manter o pórtico non se tocaba unha peza do ornamento hasta que todo non fose perfectamente conocido e saber que había que facer. E daba igual que os periódicos, os das televisión, o que sexa. Tivemos que pasar unha presión brutal. Todos sabemos que tocou nos vivir o ano santo, 2010, foi increíble. Pero no 2011, o 800 aniversario, a Primeira Guerra, outra vez, e seguimos no seguinte ano. Foi moi duro, porque nadie entendía que isto levaba tempo, pero que nadie se atrevía realmente a facer nada sin saber que había que facer. O primeiro que sale a vista é que para poder intervir, o que hai que saber é cal é o estado da pedra, cal é o estado do monumento, cal é o estado das estructuras. E aí empeza a parte do pero que aquí entra agua por todas partes, e que mentre non paremos esta agua, perdemos o tempo. Pois entonces hai que ir por la fachada. Eu recordo cando algún me decía, pero ti, que queres? Que o único que nos fixemos é na catedral, e dixen, mira, é que non podemos facer nada no corpo, mentras non nos metamos a traer a fachada. Porque a auga que entraba polas torres, sur especialmente, pero non só pola sur, a norte tamén, e pola peineta era inmensa, era imposible. Claro, despois poderíamos facer estas intervencións de consolidación con cola de esturión da policromía, estupendo. Neste caso, podo decir, por exemplo, dentro dos análisis das tecnologías novas, a cola de esturión ou a cola de coello que se utilizou para a consolidación da policromía, que era o gran problema, era a consolidación. Unha vez consolidado, podía copiar. Sin consolidar, imposible, non se podía copiar. Pero claro, o traballo de consolidación era moi duro, moi difícil, e moi arriesgado, que non tampouco era tan fácil. Estudiáronse todos os materiais que hai no mercado e algúns que inventaron para nós en Florencia. Se probou todo, se analizaba todo, con mostras mínimas para non dañar, pero continuamente facendo probas e contraprobas. Un sistema que creábamos informático super potente que nos conectaba con todos os laboratorios que traballaban para nós.
do INCE, do Instituto de Patrimonio Cultural de España, pero tamén laboratorios no País Vasco, laboratorios en Andalucía, en Florencia, en Estados Unidos. Claro, traballando en red sempre con resultados a tempo real, enviando probas e recibindo probas, resultados. Todo isto era moi complexo, porque para o final, fixaros, decidí que había que optar por un uso de consolidantes clásicos, as colas animales. Todos os produtos, todos os geles, os consolidantes máis modernos, aparentemente, en un caso, os resultados eran bons, ou incluso podríamos decir óptimos, pero non tiñamos ninguna certeza dos procesos de reversibilidade. Os laboratorios que fixeron estes produtos non eran capaces de aportarnos en traballos de laboratorio que embellecen, por así decir, aceleran o paso do tempo, e se isto colapsa por calquera causa e temos que volver atrás, como lo facemos? Non nos dan solucións. Pois se non nos dan solucións, pero tenemos os produtos que son naturais, que son os que se utilizaron no seu día. As colas naturales, de grasas sobre grasas animales, foron as utilizadas desde o momento que se formou o fórmula. Pois, si funciona, é o que mellor funciona, aunque tengamos un produto que é última xeración, pero que non sabemos que pode pasar con un tempo, porque non temos datos, non nos dan certezas, e non sabemos como revertir a consecuencia da aplicación, pois entonces aí se queda o produto novo e vamos ao seguro. Que máis adiante hai que facer outra intervención? Pois a separar, se acelerar, e temos controlado o proceso, non? E podemos volver atrás. A utilización, por exemplo, do láser. Ese sí que foi moi práctico, moi utilizado en distintos ámbitos de limpieza. Funcionou moi ben na pedra, na policromía de outro modo, non se aplicou o láser fundamentalmente, pero sí nas limpezas petras e dos petros con mellor resultado. Pero non sempre se conseguía co láser, por exemplo, eliminar toda a suciedade, porque, como digo, todo que era bioquímico, de bacterias ou isto ten un nombre por aquí de tener, cianobacterias e algas. As cianobacterias e algas, eso non se podía sacar co láser, hubo que utilizar elementos propios de limpieza específicos, pero incluso hubo que recurrir a microproyecciones moi controladas nos niveis donde a man humana tocaba, donde se toqueteaba o córtico, que só non deixamos tocar nada. Somos moi exagerados, non deixamos tocar. Porque todo onde se podía tocar, aquilo era terrible, porque iso tiña moita máis degradación, e a degradación e a contaminación biológica era terrible, e incluso a perda de material, de masa petre, e as fisuras, e microfisuras se multiplicaban. No momentos que se localizaron fisuras no córtico, aquilo parecía, daba a risa, que eu non sei para que me ponéis todo isto, porque non sei se separaron. Eran montóns de pegatinas de distintos colores, pero que era todo unha pegatina, de todos os colores, para ir sellando, para que o granito, si empeza si se mantén esas fisuras, acaba caindo por capas. E, por tanto, había que sellarlas, e facelo moi ben. É un traballo de chinos, porque é un traballo con unha agulla como a que utiliza o enfermeiro, pero de aguilar, así, espaciño, e facendo un traballo de chinos. Eu digo sempre que os nosos restauradores conseguiron non terminar con deformaciones físicas, creo que por as sesións de fisioterapia para que se les guiaba, porque era un traballo durísimo no corpo. Fixados, estos son policromías do rostro, son as chamadas policromías 3B, podríamos falar da correspondencia de policromías, pero non podemos falar de todo. Estas son a policromía 3B ou 4, según se quera dicir, do córtico, unha policromía maravillosa,
Isto xa non ten que ver nada con o maestro Mateo. A escultura sí, pero a policromía non. Esta policromía de Crispín de Belino, que traballou na catedral en 1650, 50-53, e que fai o traballo da policromía das encarnacións todas as esculturas do corpo. Unha vez que se consolidou, é dicir, que esta referencia quedou perfectamente fixado a pedra, porque estaba separado, era como unha especie de máscara que si un tocaba, craquelaba a lucería toda. Unha vez que isto se pudo fixar, pegar, sellar os elementos de donde faltaba a policromía en relación ca pedra, despois foi facilísimo limpiar. Isto, que parece tan sofisticado, manéxano os nosos cativos na guardería, na liña azul, isto é unha guarda. Non son gomas borras, pero fundamentalmente gomas borras. Pero primeiro eso tiña que estar perfectamente consolidado, porque imaginemos como estaba o pórtico, eu chego e non digo goma de borrar, paso un pincel, me cargo a pintura, e se pasábamos un pincel se nos iba a pintura todo. E hoxe, cando vemos o pórtico, esas caras parecen de porcelana. O que Crispín de Belino, que tenía que ser un tipo pillo, dábase conta dos problemas que tiña o espacio para a conservación da policromía. De unha policromía de moito grosor. E esa policromía súa supera todas as anteriores en grosor. Se sumas as anteriores, esta é 3 veces máis gruesa. E ademais, con moito aceite de lino, que produce, pero sei que velo nas distancias moi cortas, certos pliegues na policromía por a acumulación do aceite de linaza, de lino, que no momento do secado, pero realmente o resultado é espléndido. De feito, o que mellor se conserva. Todo o que pintou Crispín de Belino e o seu equipo con estas técnicas. Pero para chegar aquí, tivemos que traballar 6 anos, 7 anos, para poder chegar a aplicar como de valor. No pórtico sí que se retirou elementos que foran reintegrados con morteiros de restauración e cualquier outro. Un día un aficionado a pórtico decía, pero claro, que eu decía sempre que aquí, que esta figura que hai aquí abaixo, esas figuras monstruosas que son unha gran beleza para o meu gusto, que están nas bases do pórtico, que eu antes miraba para arriba e digo, mira, que aquí había un pegote de morteiro de restauración, non é que mirara para arriba, que tiña un pegote. Non, pero agora eu non podo decir a miña teoría, a túa teoría basabas en un pegote, que se diga. Ademais, é que aí non hubo que reintegrar o que faltara, que o puxeron. En outros casos, por exemplo, sobre todo no arco, que dá a Torre Sur, Inca na Torre Sur, que foi francamente moi alterado na súa solidificación ou estabilidade arquitectónica, fixeron moitas reposicións con morteiro. Aquí tratábase de recuperar a escultura original. Todo o que lle añadiran desta modo se retirou. Así como a policromía se foi absolutamente respetuoso, non se quita ninguna policromía. Cando decimos está vista a policromía primeira, é porque está vista porque desapareceron as outras anteriores. Por as circunstancias que foran a nós non nos chegaron. Que o que vemos é un repinte da sexta, que a sexta, a quinta, sexta e sétima incluso, son de detalle. Esas, o que queda é o que hai. Non había máis, se hubo, perdimos, pero non hai. Da primeira, segunda e terceira, o que se é o que nos encontramos. Non se retirou ninguna policromía. De feito que hoxe o pórtico é unha especie desto que se dice ahora, destas exposicións modernas, que se dice diálogo de unha obra de arte do século XIII con outra do XVII, pois é así, porque hai un diálogo da policromía do XIII, do XII, do finales do século XII, ca policromía do XVII, están dialogando, porque están a par dun rostro de Crispín de Belino en 1653, temos a lado a par un paño do século XII. Están en diálogo, non é un diálogo, é dicir, verdadeiramente
fermoso. Todas estas técnicas que vemos pasar rapidamente, porque non creo que se atribuir mal o tempo, non? Quen controla o tempo? Aí dicía, eu estaba tranquilo que controlaba ese tempo. A ver, vamos a ver. Todas estas técnicas que tuvo que ir aplicando incluso unha sobre outra, porque non era... Pues era en total media hora. Entonces, Ramón, teño que deixarte a túa media hora. Eu paso algunhas imágenes simplemente rapidísimo que deixades, non? O morteiro, todo eso era cemento. Hubo que retirarlo. Retirar ese cemento tamén foi unha obra de auténtico detalle para conseguir eliminar o cemento sin que se perdera masa férrea. E incluso baixo esos cementos apareceron restos de policromía. O traballo foi finísimo, feito con toda a calma e con toda a paz. Estos son mapas que era necesario facer previamente, senón os que traballan nesta área, tamén os arqueólogos, teñen que facer mapas, que é o que teñen que... Bueno, estos son mapas de distintas, estos por exemplo de fisuras. Todo o que vemos está morado que había fisuras, ¿no? Por todas partes, había máis ou menos, pero por todas partes. Isto é correspondencia de policromía. Isto sería o que queda, o que sería a primeira policromía do mestre Mateo, da que queda restos, a veces non visibles, pero sí que se poden percibir por distintos medios técnicos. Sería a primeira policromía, hoxe xa hai un nodo que ten algún detalle. Esta sería a segunda policromía, o pórtico vai parecéndose máis a un retablo, neste caso renacentista, aquí xa como un retablo barroco, todo regulado. É dicir, o cambio é radical. A cantidad de color, o lapislázuli, que era o rei do pórtico, o lapislázuli chegaba desde as bóvedas hasta as bases. O lapislázuli era 3 veces máis caro o ouro que se usou no pórtico, porque este ouro era ouro en lámina, non se usaba prácticamente na decoración pétrea, ouro en lámina, así se podía usar para, por exemplo, algúns traballos en miniaturas, pero no pórtico usaron os pigmentos máis costosos, eran os propios das miniaturas. Nunha miniatura, o costo pequeno, pero aquí era altísimo. Fíxose con esa intención de gran obra. Aquí vemos a comparativa. Isto é o rostro do apóstolo antes, xa unha vez retirado o pó. Aquí xa non hai pó. E o outro é xa restaurado. Sabedes, cando hai unha falta, sigue a falta. Non se reintegrou nada. É o que hai. Non añadimos policromía. Simplemente conservamos a que queda. O Cristo en Majestad, que estaba prácticamente comido de sales, apenas ten policromía. Prácticamente nada. Nos labios, no nariz, pouco máis. O resto é pedra. É un misterio. Como están algunhas tan desaparecidas de policromía ao lado de outras pezas que teñen moita policromía. É un misterio. Probablemente unha intención, eu creo que hubo unha intención decidida e voluntaria de eliminar a mão. Se non, non ten unha explicación fácil. Aquí vemos tamén o resultado de antes e despois. Estas son das ménsulas, aquí vemos de unha das imaxes que a mí gusta moito, porque aquí os maestros que traballan con Mateo e Mateo, isto non é gótico, xa non digo románico, pero isto é un renacimiento barrocante, porque é un impacto de expresividade de Isaías extraordinario, a psicología, a potencia, pois aquí non se puxo nada de pintura, todo o que hai é o cabelo. A ser, claro, hubo que recuperar. O mismo esta comparativa de capiteles. Nestos casos, por exemplo, estos azules están mirados por unha restauración anterior. Aplicaron unha limpieza química que alterou, eso era verde, originalmente, alterouse e agora ten esos tonos raros. O profeta Daniel, que é todo un clásico, o lado do inferno, que ten menos policromía, pero conserva as bases dese tonos rosizos que son estas unhas das columnas marmóreas, concretamente a de peor calidad, pero mármol do pórtico, algún artículo, algún libro, as columnas de mármol do pórtico da Gloria non son de Galicia, porque en Galicia non hai mármol, pois son de Galicia. Así, non é porque se foran de fora foran mellores ou peores. Este concretamente é un mármol moi malo. Que é o do lado norte é malo.
pero era no íntimo. Porque, ademais, sabemos de onde ven cada pedra. As canteiras de cada lugar, se analizaron todo. Estas son unhas pezas maravillosas, os grifos espléndidos das bases. Isto para limpiarlo foi dificilísimo, para recuperar todas as rupturas. Porque, claro, aquí chegaba a xente, pon as manos, subíanse cos pés, colocaban as mochilas, os bastóns, facían escalaban, porque iso vino escalaban por aí, claro, isto era terrible. Recuperar isto foi sobre todo esos traballos, non? E claro, este capitel que foi maravilloso, das tentacións, que está nunha policromía estupenda, conserva incluso rasgos, que agora non vou alargarme, de algún detalle de policromía da primeira época moi original. Aquí vemos algún detalle tamén do que é o rostro do apóstol, esta policromía de Cristo de Vino, fantástica, esta imaxe tan bonita, central deste espacio, este capitel, como digo, que ten elementos da primeira policromía moi interesantes, incluso nos ollos, pero digo, non podemos extendernos. Aquí tivemos que quitar un pegote, aquí as alas do espírito tiñan pegado unha cabeciña de paloma. Aquí a cabeciña de paloma era de escayola. Era de escayola, estaba suxeta por un... Aquí está esta sombra que se ve. Eso era un burato feito con unha broca. Estaba a broca, porque a broca serviu para soster a apéndice de escayola. E, naturalmente, o apéndice de escayola volou e a broca tamén. Pero quedou así. É precioso. E cando se conta isto, incluso tal, dice, mire, que coas alas é suficiente para que vamos a meter nada novo. Estamos inventándonos o que fixo o bueno, o resultado, como vedes, é realmente excepcional. Aquí hai outro misterio, non é posible que destes niveles encontremos prácticamente policromía da primeira, quitando os rostros, e, sin embargo, o tetramorfos é prácticamente policromía terceira. É dicir, sorprendente, hubo un intento en algún momento de eliminar capas posteriores e deixaron as primeiras, porque senón non ten razón de ser. Ten a mesma incidencia lumínica, a mesma incidencia de ventilación, a mesma incidencia de humedad, porque capas estructuras en torno a Cristo máis estado, Pantocrator, conserva a policromía terceira e o outro vai a primeira. Bueno, eu poderíamos falar unha cousinha máis, se despois alguna pregunta. Agora eu teño a palabra ao meu compañero, un amigo e colaborador. Na súa intervención previa, o director da Fundación Catedral, Daniel Lorenzo, detallou o proceso de restauración do Pórtico da Gloria que supuso para a recuperación e conservación da obra pública de Gallega. Sen dúbida, como comentou don Daniel, foi fundamental contar con o mecenado da Fundación Barrié, a colaboración de diversas institucións, administracións, empresas e profesionais. Oido que todo iso non teria sido posible sen o seu empeño personal, a súa dedicación algo que de justiza reconocer e agradecer. A restauración do Pórtico da Gloria supera o proxecto expositivo que se envolveu no Museo do Prado da Catedral entre os anos 2016 e 2018 foron os puntos culminantes
distintos ámbitos relacionados con investigación, conservación e posta en valor do mestre Mateo, achegando importantes resultados no foro novos descubrimentos, recuperación e restauración de pezas, mellor coñecemento do proxecto mateano e da súa significación para a catedral, exposición permanente do museo catedral, apertura de novos espacios de visita, etc. Ao mesmo tempo, todo iso, como veremos nesta intervención, foi expondo novos enigmas e interrogantes que son, neste momento, obxecto de investigación. Sen dúbida, moito que queda aínda por saber do proxecto do mestre Mateo na Catedral de Santiago, para o que tradicionalmente se estableceu a pinza cronolóxica de 1168, data na que Fernando II, procedente do mestre Mateo, un privilexio dotado de unha importante pensión vitalicia para a dirección da obra da Catedral de Santiago, en 1211, no que tivo lugar a solemne consagración da Catedral en presenza do sucesor Fernando II, Alfonso IX. Precisamente, a relación da monarquía galaico-leonesa e a Igrexa Compostela foi unha das claves para o desenvolvemento deste proxecto no que, na súa dirección do mestre Mateo, traballaron na Catedral algúns dos mellores artistas da súa época e que supuso, coa introducción de novas solucións estilísticas e técnicas, a conclusión da construcción da Catedral romana. Un dos aspectos máis descoñecidos do referido proxecto, algo falou no Daniel respecto a súa intervención, e o que dedicarei a miña intervención, foi a fachada exterior que completaba e formaba parte do pórtico da Alberca, a cal foi modificada en varias ocasións. Nun primeiro momento, nos anos 1520 e 21, despois nos primeiros anos do século XVII e, por fin, sustituída nos anos centrais do século XVIII pola actual fachada do Obradoiro, a cal, como saben, se asenta sobre as estructuras originais. Sobre esta fachada medieval, en novedosa arquitectura, en a que se desenvolvía un programa escultórico directamente relacionado co conxunto do pórtico e, por tanto, do contido apocalíptico salvífico, se dedicaron boa parte dos esforzos realizados nestes anos dentro do citado proxecto Mestre Mateo, impulsado pola Catedral, a súa fundación e o seu museo. O pórtico, como vimos antes, é moito máis que a pantalla escultórica organizada en 3 arcos, cose encaixada tras a fachada barroca do Obradoiro. Foi concibido como un conxunto arquitectónico escultórico local. O mestre Mateo creou unha escenografía petra policromada organizada en 3 niveles en altura, cripta, nártex e tribuna, na cal se desenvolvía un complexo programa iconográfico seguindo as Sagradas Escrituras, centrado no final dos tempos, a segunda vinda de Cristo e a salvación do homem. Esta estrutura e programa originales se ven na actualidade alterados e modificados principalmente por as diferentes intervencións que se llevaron a cabo na fachada exterior do pórtico. A primeira delas realizouse, como comentei, nos anos 1520 e 1521 e supuso a colocación dunhas portas exteriores nunha fachada originalmente aberta, ocasionando a retirada de algúns elementos arquitectónicos e, sobre todo, a supresión do conxunto escultórico desta fachada, alterando con iso o discurso original do pórtico alto. De seguido, levouse a cabo a construcción da escalinata maximiliana que se aparece neste debuxo nos primeiros anos do século XVII, que tamén supuso alteracións da obra original, sobre todo na fronte da cripta e na configuración dos accesos ao pórtico da gloria desde o exterior. Neste sentido, aínda hoxe, segue manténdose como un dos grandes interrogantes do conxunto o debate sobre a existencia ou non dunha escaleira exterior no proxecto original do mestre Mateo, algo de gran interese non só para o coñecemento da apariencia original da obra, senón tamén no que respecta ao seu uso e cerimonial, así como o estado en época medieval do que hoxe é a Praza do Obradoiro. Por fin, entre os anos 1738 e 1750, levouse a cabo a sustitución do que quedaba da fachada mateana pola nova do Obradoiro, na cal Fernando de Casas aproveitou as estruturas medievais sumando unha nova vestimenta barroca e incrementando a altura das súas torres e a súa parte central. Con iso, a catedral adquiriu a característica imaxe exterior que se coñecemos, pero o tempo o proxecto
senón tamén no seu discurso e na súa relación espacial e exterior do interior do teatro. Así mesmo, na miña opinión, cada unha destas actuacións sobre a fachada foi ocasión para cometer importantes intervencións no Pórtico da Gloria, principalmente no que se refire á súa policromía. Algo vimos agora na intervención de don Daniel. Para ello, me baso no estudio das diferentes capas pictóricas identificadas durante o proceso de restauración. Como vimos, a policromía máis antiga se corresponde coa capa original aplicada no momento da construcción do Pórtico da Gloria polo mestre Mateo no seu taller. En palabras do propio equipo de restauración, é un exemplo excepcional en canto a complexidade técnica e a riqueza dos acabados. Un tipo de pintura que tamén se identificou con idénticas características noutras obras do proxecto mateano da Catedral, caso do Coro Pétreo, ou da tribuna ou das esculturas da tribuna do Pórtico. Deste xeito, como recreou en forma idealizada Neira de Mosquera 1850, originalmente o Pórtico da Gloria era un conxunto máxico, deslumbrador e chispeante, e non ia desencaminado Neira, pois as análisis desta primeira capa, como xa comentou don Daniel, evidenciaron o uso de materiais de gran calidade como ouro puro ou lapislázuli, cuya combinación provocaría sen dúbida un efecto esplendoroso ao espectador. Ainda que non se achou documentación ao respecto, é moi probable que a segunda das capas identificadas se aplicase ao tempo da reforma da portada para a colocación das portas exteriores cara ao ano 1520. Neste caso, ademais do uso como na primeira capa de materiais de gran calidade, o seu aceno de identidade e a utilización da técnica tardogótica do brocado aplicado, técnica que adquiriu importante desenvolvemento na Península Ibérica nesta mesma época e que conta na Catedral con algúns outros exemplos coetáneos, caso das pinturas da bóveda da actual Capela de San Fernando ou da Anunciación que se expón no museo e que procede seguramente da Igrexa da Concepción. Nas primeiras décadas do século XVII se acometería a terceira capa completa de policromía, probablemente, creo, no momento en que se retira o Coro Pétreo da nave central da Catedral e o tempo se construye a monumental escalinata que unha vez máis modifica a fachada exterior do Pórtico da Gloria e quizáis os accesos á Catedral polo seu lado occidental. Ainda que, como sinalou o equipo de restauración encargado de análise do resto de policromía, volven a aplicarse estas bases de cuadros e outros motivos decorativos de tradición tardogótica, tratábase dunha pintura de menor calidade e un gran sentido decorativa que se aplicou directamente sobre a capa anterior e coa que se imitou no pórtico a paciencia dun retablo barroco. Por fin, os restauradores bautizaron como terceira A capa parcial de estilo barroco aplicada nos anos centrais do século XVII por Crispín de Belino, nun momento en pleno na que a catedral se atopaba no proceso de barroquización. Fundamentalmente, esta intervención afectou as encarnacións e se trata da capa que mellor se conserva e que se fai máis evidente a simple olhada da contemplación do pórtico unha vez rematada a restauración. Finalmente, os estudos da policromía sinalaron unha cuarta capa parcial pendente de datación que tal vez podría corresponderse ca construcción da fachada do Obradoiro, cuyas esculturas tamén estaban originalmente pintadas. Outra cuestión que resulta outra cuestión importante e continúa a ser a controversia e opinións enfrontadas na actualidade é a existencia ou non dunha fachada occidental da catedral previa a Mateano. Como sabedes, a construcción da catedral se iniciara polo Sagrado Oriental no ano 1075 e viviu unha etapa clave no período semiriano no cal se levaron a cabo, entre outras cousas, as fachadas do cruceiro dentro dun programa do conxunto que tamén contemplaba afrontar o misterio da redención no fechamento occidental do templo. Así mesmo, na época de Serrín se completou a capela maior, permitindo o funcionamento da basílica aínda en construcción.
Calistino, que se escribiu en Compostela nos últimos anos de episcopado, ese Míriz sinala que desde o ano que se colocou a primeira pedra nos seus alicerces ata aquel que se puso a última pasaron 40 anos. De acordo vocal, a catedral teria que estar completada no ano 1122, aínda que previamente o texto advirte, tras a súa descripción do templo, que de todo o que dixemos parte está completamente terminado e parte por terminar, é dicir, que o templo non haría funcionar no esencial, a pesar de que as obras aínda non tivesen rematado por completo. Así mesmo, o códice realiza unha cuidadosa descripción das fachadas do cruceiro e de todos os seus detalles arquitectónicos e escultóricos, mentres que apenas se detén ao lado occidental da que di textualmente. A porta occidental, que ten dúas entradas, avantaxa as outras portas en beleza, tamaño e arte. É maior e máis fermosa que as outras, está admirablemente labrada con moitos chanzos por fora e adornada con diversas columnas de mármore con distintas representacións e de varios modos. E a súa obra é tan enorme que non cabe na miña narración. Engadindo no apartado correspondente as torres da catedral, simplemente que hai dúas sobre o pórtico occidental. Neste sentido, fago propio o apuntado no seu día polo profesor Serafín Moralejo de que, máis que nunha descripción, as palabras do Calistino fan pensar nun programa a seguir. Con todo, seguindo este relato do Códice Calistino, a historiografía tradicional apoiou nos primeiros tempos a hipótese da existencia dunha fachada occidental de época seudillana completamente finalizada. En base a iso, o americano Kenneth John Conner chegou a propoñer unha reconstrucción hipotética da catedral cara ao ano 1150, que ven en pantalla, con fachada occidental incluída, neste caso flanqueada por dúas macizas torres cadradas seguindo o esquema compositivo das dúas fachadas do cruceiro, con tres calles verticais, a central e a doble anchura e cunha portada bífora. Posteriormente, outros autores, caso dos profesores Moralejo ou Izquierdo Perrín, a partir da análise estilística dos elementos arquitectónicos e escultóricos e tamén do estudo do proxecto bateano e os testemunhos existentes sobre a súa presenza na catedral, cando menos a partir de 1168, afirman que Mateo interviñera ex novo sobre os últimos tramos das naves ata o pechamento occidental, realizado co Pórtico da Gloria, a súa fachada exterior, unha cripta de complexa estrutura arquitectónica para salvar o desnivel do terreno. Estas teorías foron amplamente aceptadas e continuadas por a maior parte dos investigadores que nas últimas décadas estudaron a fondo, desde unha perspectiva global, a construcción da catedral compostelana, en especial o proxecto do Extremadura. Pola súa banda, algúns estudos recentes que incluíron o uso de novas tecnoloxías, as que aludou antes don Daniel, e fixaron a súa atención en cuestións exclusivamente constructivas, reabriron o debate acerca da posible existencia dunha fachada anterior. Así mesmo, a restauración do pórtico, a rehabilitación da fachada do Obradoiro, permitiron profundar no estudo constructivo do pechamento occidental da catedral, evidenciando algúns interrogantes e certas discordancias arquitectónicas, principalmente en certos elementos da cripta, como o gran pilar que vemos na pantalla, e da contorna do pórtico, aspectos que, en opinión de algúns, poderían corresponderse con esa hipotética fachada previa, pero que, na miña opinión, terían máis que ver con cambios e asustes lóxicos no propio discorrer dun proxecto tan complexo como material. Neste sentido, o arquitecto Javier Alonso está a traballar actualmente nunha posible reconstrucción da fachada mateana, sinalando algúns veces interrogantes e discordancias arquitectónicas presentes no fronte occidental da catedral, especialmente na cripta e o Pórtico da Gloria, un espacio aínda enigmático en canto a súa concepción e uso original, que ten unha decoración indudablemente material, pero que efectivamente presenta elementos estruturais que poderían facer pensar en diferentes etapas, creo que non necesariamente anteriores ao proxecto do mestre Mateo. Tamén en menor medida no nártex e na tribuna do pórtico aprecianse discordancias que poderían corresponderse con etapas
etapas distintas ou con reformas durante o proceso de construcción. En conclusión sobre este apartado, creo que a día de hoxe é difícil precisar, desde o punto de vista da historia da arte, o estado en que se atopaban as obras cada ano 1140, en que falece Diego Selmíriz, e o avance das mesmas nas 2 décadas seguintes hasta a chegada do mestre Mateo. Nese tempo se suceden distintos prelados na sede compostelá, o avance na nave longitudinal da catedral se atopa co forte desnivel do terreo cara ao seu extremo occidental, e nesa época o rei Alfonso VII, que se declara na iglesia compostelá, que de neno fora proclamado rei de Galicia por Selmíriz en 1111, estaba centrado noutras cuestións políticas e territoriais que lle afastaran de Galicia. Por tanto, a catedral careceu durante eses anos dunha figura de referencia, o seu avance constructivo se complicaba e, ademais, non contaba co apoio da coroa para completar a súa edificación, na que sempre estivo implicada e que se habería de recuperar pouco despois da chegada de Fernando II. Así mesmo, cuestións estilísticas e cronolóxicas, e sobre todo a ausencia de restos pertencentes a esa hipotética fachada previa, parecen apuntar que, como sinala a inscripción conmemorativa dos dinteis do pórtico, Mateo actuou dende os seus alicerces e non sobre unha obra feita, aínda que, de acordo cos lóxicos ritmos constructivos da época, si é posible que anteriormente se tiveran apuntado posibles solucións sobre desnivel do terreo e o pechamento occidental a medida que a edificación da catedral avanzaba. Precisamente, un xenio como o mestre Mateo daría coa solución definitiva, tal vez aproveitando ou modificando algúns elementos constructivos persistentes e tamén expondo posibles cambios sobre o seu proxecto original a medida que afrontou a fase definitiva da construcción da catedral romana. Os recentes traballos de rehabilitación do Obradoiro permitiron novos achados arqueolóxicos de importancia para avanzar na solución de algúns dos enigmas que expón a fachada manteana. Así mesmo, o xa citado proxecto expositivo mestre Mateo prestou especial atención a esta cuestión, reunindo de forma extraordinaria e temporal todas as esculturas que se conservan e foron identificadas como procedentes da mesma. A reunión deste conxunto, disperso ao longo de casi 5 séculos, achegou datos interesantes para avanzar no coñecemento do discurso iconográfico desenvolto na fachada e na súa relación co resto do Pórtico da Gloria dentro dun programa unitario. Todo isto tivo o seu reflexo no ámbito da investigación a través do propio catálogo desta mostra e de outras publicacións científicas. Ademais, no que se refire á conservación deste conxunto escultórico, a súa presenza na exposición permitiu a restauración de 2 das pezas, a realización de traballos de documentación fotogramétrica de todo o conxunto e as súas correspondentes reconstruccións virtuais, a recuperación de 2 novas estruturas do conxunto e, finalmente, a declaración por parte da Xunta de Galicia como bens de interese cultural para todas as pezas presentes na exposición, algo de gran importancia no que se refire a súa seguridade, conservación e identificación. Deste xeito, concluída a exposición mestre Mateo, o Museo Catedral habilitou un novo espacio monográfico situado no Pazo de Selmíriz, local, a través de pezas originais pertencentes aos fondos artísticos da catedral, se desenrola o proxecto mateano e de forma particular ao que se refire a desaparecida fachada exterior do Pórtico da Gloria, tanto os seus aspectos arquitectónicos, os que se conservan importantes restos, como tamén do conxunto escultural. A obra de rehabilitación realizada nos últimos anos no Obradoiro permitiu coñecer mellor a súa construcción e asente sobre as estruturas medievais e, ademais, achegou un interesante descubrimento, confirmando a apuntado no seu día polo profesor Izquierdo Rapín. Asistencia, como noutros lugares de influencia mateana, dun ámbito accesible de ambas torres para a atención do espello grande, o gran rosetón que presidía a fachada, o cal contaba por lo menos desde o ano 1510 con vidrieiras emplomadas. O citado autor, no seu estudo do ano 1988, deu os seus argumentos para defender a existencia desta tribuna elevada sobre a contrafachada,
indicando o lugar no que, como se comprobou recentemente, se achaban as portas de acceso aos corredores que desde cada lado levaban a mesa. Ademais, como xa comentou con Daniel, durante as obras de rehabilitación da fachada do Obradoiro se produciu un achado arqueolóxico de gran interese documental e material, como foi o descubrimento desa moneda tornesa na plementería da bóveda da tribuna sobre o pórtico. Ben, tamén como dixo don Daniel, próximamente está previsto intervir na cripta do pórtico na escalinata barroca do Obradoiro, traballos que, sen dúbida, achegarán novos e interesantes achados, sobre todo de pezas mateanas reutilizadas como materiais constructivos nos primeiros anos do século XVII. Tamén, tal vez, se consigan datos acerca dos usos orixinais da cripta, das súas etapas constructivas e, sobre todo, dun dos enigmas da fachada do Mestre Mateo, se existía acceso á catedral polo seu extremo occidental e como se resolvía ese acceso originalmente. Polo que se refire ao conxunto escultórico da fachada exterior do pórtico, este tivo un especial protagonismo, como dixen, no proxecto expositivo Mestre Mateo, conseguíndose esa reunión extraordinaria de todas as pezas que se construían. Nun principio contábamos con 3 parellas de esculturas, as de David e Salomón do Obradoiro, que se retiraron desa localización e restauraron para a ocasión, as 2 esculturas que conservan na actualidade a familia Franco, os 2 relevos pertencentes ao Museo de Pontevedra. A elas se sumou, despois, unha peza máis, a figura dun cabaleiro decapitado portando unha espada que pertence a un coleccionista particular. Posteriormente se incorporaron 2 obras inéditas, unha cabeza masculina que nunca se exhibira públicamente e, por fin, unha gran estatua columna decapitada que se achou na excavación do oco da Torre das Campás nos traballos de rehabilitación realizados no ano 2016. En relación con este conxunto escultórico, unha importante liña de investigación desenrolada nas últimas décadas e aberta na actualidade é a identificación dos personaxes da portada materiana e a súa distribución na mesma, cuestións sobre as que se teñen formulado diversas hipóteses, en moitos casos complementarias e relacionadas entre sí. Sen determe no resto de pezas que conforman o conxunto, resulta particularmente complexo o encaixe na portada das 2 novas pezas que recentemente o completaron. Ambas supuseron a recuperación para o patrimonio mateano de obras de gran importancia e a súa pertenza ao citado conxunto non parece ofrecer dúbidas. A primeira delas é esta magnífica cabeza masculina de longa barba rizada, cuidada expresividade, que xa fora descoberta, identificada e publicada por Izquierdo Perrín no ano 88, pero que non puidera expoñerse ao público ata mostra neste Mateo. Ademais de ser un exemplo da maior calidade escultórica dentro do conxunto da portada, presenta unha característica que fai aínda máis especial, o que é a existencia dun vástago na parte inferior, que parece ser concibido para o seu encaixe no corpo dunha estatua columna. E a última das pezas recuperadas ata o momento foi esta achada en outubro de 2016 soterrada nun dos ocos da Torre das Campás. Posiblemente depositárase ali utilizada como material de recheo para reforzar o corpo inferior da torre tras a remodelación da portada materiana nos anos 1520 e 21, momento en que, xunto co resto de esculturas, retirouse da súa localización original. As características formais da figura, que se atopaban bastante co estado de conservación do punto de achado, non ofrece dúbidas sobre a súa pertenza ao proxecto materiano que se corresponde cas estatuas columna do pórtico, cas que ademais comparten dimensións. Presenta a particularidade de conservar a columna encostada, un dato importante para a súa identificación como parte do conxunto e que ademais permite compararlo con reversos do resto de pezas. Todas elas, do mesmo xeito que no caso desta e das do pórtico, presentan unha mesma medida de 29 centímetros de ancho, dato especialmente ilustrativo e que deixaría resolta unha cuestión importante dentro deste conxunto escultórico. En canto á identificación da figura, que sabe estar decapitada e demais, en base a varios
varios datos comparando co resto de pezas da portada e incluso que a hipotética organización iconográfica da fachada exterior do coro pétreo propoño varias posibilidades. Podría tratarse polo tamaño característica da súa cartela de Malaquías, mensaxeiro de Deus, o último profeta do Antigo Testamento, que, por tanto, podía estar vinculado na súa localización na portada ca imaxe do Bautista, que está situado na contrafachada, servindo de nexo entre ambos mundos. Polo mesmo motivo, podría ser Aseo, igualmente autodenominado mensaxeiro do Señor, cuya representación no coro mateano tamén portaba unha ampla cartela horizontal. Ou tamén polo mesmo atributo de Zacarías, unha posibilidade tamén apuntada por Prado Vilar. Se trata de un profeta con bastantes puntos en común cos anteriores, ainda que neste caso dispoñería cartela de distinta forma según o medio fotográfico habitual. E por último tamén podría ser Xonás, neste caso por a actitude que se desprende por a súa postura e caracterización. Pois, curiosamente, na fachada do coro pétreo, na fachada norte, estes 4 profetas se sucederían de forma consecutiva nos últimos tramos da mesma. Xonás completaría o terceiro tramo desa fachada e a continuación no cuarto estarían por esta orde Malaquías, Zacarías e Aseo. Esa moi rapidamente vou falar dunha última incógnita ainda pendente de resolver en relación ca fachada occidental en época medieval, que ten que ver ca figura que se citou con Daniel, o chamado mestre dos panos mollados. Estilísticamente, o último representante do gran románico compostelano que acabaría desaparecendo ante a puxanza do arte do mestrismo. Ás vistas das características estilísticas, influencias e época, estamos ante un gran escultor coetáneo dos primeiros anos de Mateo, con quen se atopou nas obras da catedral. A este enigmático artista pertencerían algunhas obras conservadas in situ na cripta do pórtico, sempre en varios capiteis e, sobre todo, nunha das claves do transepto, aquela na que se representa o anxo portando a lúa en claro contraste tamén estilístico co seu veciño que leva o sol, no que parece ser o lugar de encontro máis evidente entre Mateo a un lado e o mestre dos panos mollados ao outro. Así mesmo, no museo da catedral consérvanse outras pezas atribuídas a este chamado mestre dos panos mollados, as que recentemente se sumou a escultura recuperada na Torre das Campas en novembro de 2016, de novo, por tanto, na contorna do Pórtico da Gloria, neste caso, número de reforzo colocado ao lado do cuarto onde apareceu a outra estatua común. E non parece indicar que puderon utilizarse ao mesmo tempo unha vez retiradas as pezas da portada material do ano 1520. Así, este importante doble achado arqueolóxico volve a poñer en relación as obras de ambos artistas, evidenciando que, de algún xeito, as pezas recuperadas no mestre dos panos mollados deberon estar destinadas a algún lugar situado na contorna do Pórtico da Gloria, ou polo menos na fronte occidental da Catedral Compostelá, e que as pezas foron realizadas cada 1170, coincidindo, por tanto, cos primeiros anos de desenvolvemento do proxecto do mestre material. As dimensións, concepción e disposición desta imaxe cargan evidentes similitudes ca Virxe da Anunciación que na actualidade se atopa no corpo superior da fachada das praterías. Ambas son pezas excepcionais, cun cuidado traballo escultórico nos panos e unhas posturas audaces que permiten o lucimento do escultor ao abordar os detalles anatómicos. A imaxe de María vírase á dereita para interactuar cunha compañeira, mentres que a outra peza, Seica ou San Gabriel formando parte dunha anunciación, se orienta en sentido contrario, apuntando a que tal vez originalmente ambas esculturas puderon formar parella, quizáis xunto a outras obras do mestre dos panos mollados. Ben, en conclusión, e así de forma moi rápida, como vimos, foi moito avanzado nos últimos anos na recuperación, conservación e difusión da obra do mestre Mateo, en particular ao que se refire á fachada occidental da catedral na época medieval. Todos estes achados e investigacións nos van dando respostas, pero ao mesmo tempo expondo novos interrogantes abertos para investigadores e conservadores
anos en procurar, como reclamaba López Ferreiro, foi máis de 100 anos, que a súa obra, a súa memoria, reverdezca e se renove. Moitas gracias. Estamos dicindo que non, por problemas técnicos, non temos micrófono para o debate, pero se alguén quere facer alguna pregunta aos ponentes pode facer. Temos 5 minutos. Hola, meu nome é Felipe Criado. A mí me gustaría tener a colación outro tema, pero non temos tempo de tratarlo en 5 minutos. O cal vou a facer outro tema directamente conectado coas últimas veces que falaba agora mesmo. É un tema moi técnico, máis de historia da arte. Pero ante todo quixera agradecer públicamente a presentación que os ponentes fixeron hoxe, porque claramente mostra unha intervención excepcional sobre un patrimonio excepcional e a forma como volve a reverdecer, a brillar o pórtico da catedral é algo que nos enche de orgullo a todos aqueles para os que se Compostela significa algo. Pero bueno, precisamente por eso me gustaría precisar outro tipo de temática que tería máis que ver cos modelos futuros de xestión, de desenvolvimento, de posta en valor, de socialización, de incorporación do público aos plans futuros da catedral. Pero por eso non hai tempo, entón me vou a vir a outro tema moito máis concreto. O enigma do mestre dos panos mollados. Cos datos que estades a recuperar, a mí inmediatamente me leva a un programa moi interesante en o que é a historia do conocimiento, que dá impresión, francamente, de que non se poden entender os panos mollados sin pensar nunha tradición ou nunhas persoas que coñecen moi ben a tradición clásica, a historia da arte clásica. E entón o enigma inmediato é realmente que acceso podría ter un mestre de obras de Santiago de Compostela ou como tivo o bagaje da historia da arte clásica, xa non só romans, fundamentalmente grega, que permite que este facendo pouco menos que versións de obras gregas que se nos veñen a todos a todos. Bueno, máis ou menos sí que hai varias hipótesis ao respecto. Está claro que recibe de forma indirecta, non directa. Non é que coñeza as obras clásicas de forma directa, pero sí que a través de obras francesas. Sí que a través de obras francesas, na zona de Borgoña, que están máis ou menos identificadas esas influencias, o que pasa que, así con tanta rapidez, pois non hai tempo a contextualizar este tema, pero sí que ten tratado en un artigo esas posibles influencias que recibe este Mateo, que hai en outras partes de España, que tamén de los condes, por exemplo, pues dominan de forma directa a través de eso. Hai que tener en conta que o artista medieval non era un artista tan impulsivo como se podía pensar. Había manuais, había de comunicación e modelos a partir dos que estaba hablando. E obviamente había influencias que iban chegando a través do Camino de Santiago. E por aí ven esa influencia clásica que hai en outras partes, por exemplo, tamén hai en siglo, ese tratamiento de panos clásico, con estos panos mollados, pues obviamente un artista excepcional, o cal se pecha, digamos, ese románico compostelano que se inicia na época de Santiago, que remata con este Mateo que xa está unha nova ligas. Pero esa influencia viría pronto a través de pezas francesas. Tamén hai que recordar que xa se mire nos seus viaxes a Roma levou aos seus artistas e foi recollendo artistas por o camiño. É dicir, as columnas entorchadas da Porta Franquígena son de un gusto totalmente romano e víronas ali. Estuvieron ali e víronas. Estuvieron labradas con unha técnica excepcional, como as mismas entorchadas no Porto de Gregorio, que son excepcionales a súa estructura, son unha inspiración clásica moi clara e poideron acceder á propia estructura clásica. Semíllez quería que Santiago fora de Roma. ¿Sí? Que Semíllez quería que Santiago fora de Roma.
reducir o tempo a ver se temos un pouco máis de debate. Unha era en relación co que comentou antes sobre a resposta mediática con respecto á tardanza da restauración do pórtico e tamén a opinión pública, pero unha vez aberto cal é a percepción agora que se de febrero participa, sobre todo o tema que estivo aberto susto, despois de renovar a restauración, cal é a percepción que ten a animación da acollida desta restauración, por unha parte, e outra moi rápida en relación á procedencia da obra, completamente al estudio de que se sabe exactamente o material utilizado no pórtico é de procedencias oito, non? Os nativos que están en Lugo, pero o resto, granito, etc., son de procedencia próxima, hai un comercio a unha distancia. Vamos a ver, porque a ecuación aplica primero. Despois todo o mundo se apuntou ao éxito. Unha vez todo rematado, aquí haría codazos para estar na inauguración, codazos para todo, que maravilla, que ben se fixo, que estupendo que se hubiera traballado con esos criterios e con calma e sin prisas. Eso despois. Os mismos medios que se comparamos que están as bibliotecas, e comparamos os que dixeron tal, ahora, que maravilla que veo. Por eso, ahora todo é estupendo, maravilloso, o resultado é excepcional. Pero como resultado excepcional, hai que decir que non é fácil encontrar proxectos desta categoría, de envergadura e inversión en Europa de ese momento, pois a nivel europeo tivo unha discusión moi importante, se apuntan todos. Por tanto, o resultado, unha vez os traballos de restauración económica, todo foi bom. E o tempo invertido, maravilloso. Non hai que repetir. Por unha parte. Por outro, me decías sobre a pela, si, non, é cercana, as canteiras non cercanas. A maior parte da pela do pórtico é unha canteira que está situada na falda do Pedroso, en Figueiras, é dicir, un lugar que ademais se chamaba Canteira da Catedral, pero estaba, non era, curiosamente era a única que non estaba localizada. E cando se analizaba o granito do pórtico non coincidía as outras canteiras que tampouco eran de lugares tan remotos, porque eran da zona da Flaulla e Pico Sacro, e eran todas canteiras conocidas. A única que non se conocía, que non estaba catalogada, era que tenía un nome, Canteira da Catedral. Era Figueiras. Foi a raíz, estas son as cousas que a ciencia ten, tamén nas nosas ciencias deste carácter, a casualidade. Porque Concha Cirujano, era directora nese momento do programa de restauración do ICE, en unha entrevista a un diario local, di, claro, nos falta encontrar unha canteira, porque temos un granito dunha zona do porto, a maior parte que non é de ninguna das canteiras conocidas. É un veciño de Figueiras dixo, e non será esta? Bueno, pues vamos para a página do